Ribeira convertirase esta fin de semana no epicentro do fútbol gaélico. A Fieiteira acolle a Copa Galega deste deporte, onde se acadará a cifra de 20 equipos participantes entre as categorías masculina e feminina. A Fieiteira acollerá esta fin de semana a Copa Galega de Fútbol Gaélico, un torneo que aglutinará a máis de 20 equipos entre as disciplinas masculina e feminina. Agárdase que Ribeira acolla centos de persoas para presenciar a festa do fútbol gaélico que comezará na Fieiteira e se trasladará despois ao casco urbano no famoso terceiro tempo. A se levar a cabo aquí na Fieiteira, que ademais ten a ventaxa de que contamos cunha cousa que non é moi doado atopar en Galicia, que é 2 campos de herba pegadiños, que ao ser moitos partidos que se van a disputar, venos de maravilla para poder ir cambiando sin necesidade de facer desplazamientos entre 2 campos. Dito isto, quero resaltar que vai ser o récord de participación na Copa Galega este ano en Ribeira. Imos contar con 10 equipos femininos e 10 equipos masculinos como mínimo. Ainda non se pecharon as inscripcións, e xa hai 10 e 10 inscritos. O cual dá idea da cantidad de xente que vai a vir ese fin de semana a Ribeira, que ademais de darlle vida á competición, despois pola noite ha de darlle tamén vida á hostelería galega, a hostelería de Ribeira, porque unha das cousas que se caracteriza no fútbol gálico tamén é o noso terceiro tempo. O campo de herba artificial empregarase pola mañá para xogar os encontros da fase de grupos feminina e o de natural usarase para a masculina e todas as fases finais. Os partidos serán, iso sí, máis curtos do normal para axilizar o desenvolvemento do torneo. Son 10 equipos femininos, masculinos, van a ser partidos lanzados, o sea, non va a ser de 30 minutos cada tempo como é normal, nun partido normal, sino que van a ser tempos de 6 minutos, ou a mellor incluso un partido corrido de 12, todavía temos que mirar a cantidad de equipos que van a acabar inscritos para facer ben o calendario. Igual que o concelleiro, pois animar a toda a xente de Ribeira, incluso da Barbanza, a que se acheguen a Fieiteira a disfrutar deste espectáculo. Nos, o Galicia Bealo, o equipo matriz, que neste caso é o Galicia Bealo, que está aquí o seu presidente, pero queremos resaltar que somos o equipo de fútbol gaélico da Barbanza. Non somos nin de Boiro, nin de Ribeira, somos de toda a Barbanza. Ribeira será sede así dun dos eventos máis sinalados do deporte galego, algo que para o concello é un orgullo o conseguir impoñerse ás demais vilas para albergar un torneo deste tamaño. E para Ribeira, pois un orgullo poder acoller a edición da Copa Galega de Fútbol Gaélico. Ribeira estaba con 8 candidaturas, 8 cidades aquí no país pois para poder acollela, grazas aquí a Nino Álvarez, a Asociación Galega de Fútbol Gaélico, a Federación Galega de Fútbol, pois por optar para que se desenvolva aquí na nosa cidade. O fútbol gaélico pois é un deporte que está en auxe aquí no noso país, ademais o territorio do Estado donde máis equipos hai, ademais tamén contamos ca selección galega masculina e a selección galega femenina, pois que participan en campeonatos europeos e mundiais, como foi no caso no 2015, pois que acordaron o subcampeonato no fútbol gaélico masculino. Na presentación do evento participou tamén o concelleiro de Turismo, que animou os veciños da contorna a chegarse a Fieiteira para un evento que será de balde. Aproveitou ademais para sinalar este tipo de iniciativas como desestacionalizadoras do turismo unha vez finalizada a Semana Santa. O campeonato a entrada ao que o estadio vai ser de balde, animar a todo o mundo a que veña a participar deste deporte que, se ben para moitos pode ser descoñecido, é moi entretenido e moi dinámico de ver, e a todo o mundo estamos seguros de que lle vai a gustar o que é asistir a un evento desta magnitud, pois non é fácil, como decían, organizar este tipo de eventos dentro de Ribeira, e esperamos que sea un éxito. Estamos encantados pola miña parte desta Concellería de Turismo poder desestacionalizar un pouco o que é a atracción de xente Ribeira e que veñen neste momento que hai entre a Semana Santa, que vai a finalizar ahora en breve, e o verán, e polo tanto todo este tipo de actividades que van a traer xente, que van a permitir que tanto a hostelería como a xente de Ribeira poda gozar do deporte e dun fin de semana distinto e saludable. Vamos a estar animando e apoiando en todo